As instalacións de tenis de Chantada acollerán do 22 ou 30 deste mes o primeiro circuito provincial de tenis. Tomarán parte na competición todas as categorías, dende Benxamín ata absoluto, tanto en masculino como en feminino. A prova está organizada polas escolas deportivas de Chantada e conta coa colaboración do Concello, o Club de Tenis da Vila e a Deputación Provincial. A competición farase ao longo da provincia cun total de sete probas. En Chantada xogaránse a quinta. O circuito vai pasar por Villalba, por Foz, eh, por, por, clubes de Lugo da capital e tamo como non podes outra maneira ten que pasar tamén por Chantada dado que temos equipos unha trayectoria tenística de, de fai moito tempo Entón vamos celebrar durante a Semana Santa a, a quinta prova, como xa dixen antes que se vai celebrar este fin de semana e durante a Semana Santa hasta que se acabe ou contamos acabar o, o Viernes Santo ou o Sábado Santo Unha boa ocasión para os máis cativos, xa que con esta experiencia cheganse un pouco ao mundo da competición o que pretendemos, aparte de, de que collen unha formación inicial e que sepan manejarse dentro, de manejarse dentro do que é o tema do deporte do tenis, pois pues é que tamén sepan pois, pues, como xugar a afrontar un partido de competición, non? É dicir, un partido onde xogas con alguén que non coñeces, e que, bueno, pois, pues, onde pois, pues, faz un pouco a prueba de, de, de que do que sabes, do que te sale ben, do que te sale mal, é do que estás facendo todos os días na, nas clases. Unhas clases que contan con moitos alumnos, xa que o tenis enxantada é un deporte moi practicado. E hoxe por hoxe as escolas municipales de Chantada pois, teñen un total de, de 100 inscritos, non? Entón todos os anos pasamos dos 100 inscritos. E nas outras escolas pois non chega a ver tantos, é dicir, en Villalba, por exemplo, é unha zona tamén que ten moitos inscritos, pero bueno, se un compañeiro meu que está lá en Villalba, pois se dice que é 60, 70 persoas e que non que non teñen moitos máis, non? Despois está Lugo Capital, que sí, porque hai cinco ou seis eh, clubes que, que participan e tamén están as municipales do Concello, Entón, aí sí que se aglutina pois, pues, a maioría dos, dos tenistas. En Monforte tamén podemos decir que temos algúns eh, participando, pero en menor cantidad que aquí en Chantada. Pero as escolas de tenis xa comezaron a súa tempada deportiva e xa están imersos nas competicións as que acoden todos os anos. Bueno, esta temporada o que se fai xoga catro clubes, entón dos catro clubes, o primeiro clasificado e o segundo siguen para xugar o campeonato galego para ascender de categoría. E nos timos un equipo que está en segunda, en segunda B, xugaría para ascender a segunda A, e outro equipo que está en terceira xugaría para ascender a, a segunda B. Enda que, bueno, o, a parte principal desto sempre é que competir e fazer deporte. Tampouco nos interesa moito subir moi arriba e despois pues, estar aí moi, moi forzados e ter que viaxar moito máis leixos. Non, hoxe actualmente estás viaxando pois, a zona de Orense, tocou nos este ano, e o barco de Valdeoros, é que un, son uns viaxes cortos e, e tampouco son moi problemáticos para ir. Non? A tempada comezou a semana pasada en la limpar as escolas e no equipo A desplazaronse até o barco de Valdeorras. Esta fin de semana xogarán enxantada outra nova xornada de liga. Así que xa saben, semana intensa do deporte da raqueta enxantada, tanto co provincial como a coa liga. <laughs>